Estamos a miércoles 1 de julio de 2026. Son ahora mismo as 13 horas 17 minutos. Esta pasada madrugada estuve en Campañón na festa de Santo Paio. Sí, na festa de Santo Paio, que celebrouse en distintos... Hostia, acaba de escaparme a pisar, un momento. Mirad o aire que está facendo que hasta me escapa a pisar, Cuidado, cuidado co tema dos focos. Vale, pois como decía, que esta pasada madrugada estuve na festa de Santo Paio, unha festa que se celebrou tamén en Campañón, pero en distintos sitios e con distinta comisión. Vale, pois estando ali na festa hubo varios chicos e varias chicas que me pediron de se podían sacar unhas fotos comigo. Eu dixi que non había problema, pero que non me iban a pagar 5 euros por foto. Eu, como que 5 euros? Sí, que habían visto en internet que eu vendía fotos, o sea, que habían visto en internet que eu vendía fotos 5 euros. A quen quixera sacase unha foto comigo que tiña que pagarme 5 euros. Eu, non, mentira, eu non como podo sacarme fotos con nadie. Pois que habían visto en internet que quen quixera sacase unha foto comigo que eran 5 euros. Mentira! Eu na festa de Santo Paio, tanto na de Santo Paio como na de San Pedro, saquei-me fotos con varias personas, varios chicos e varias chicas, e non lle comprei unha foto a nadie. Por ponto, se hai alguén que me iba a vender unha foto miña nas redes sociales, ou comprou algunha foto miña, iso foi totalmente un engaño, vale? Un engaño. Se hai alguén que caiu nesa trampa ou nesa estafa, que denuncie a situación, porque eu estarei encantado de ir declarar ao xulgado, se fai falta. Moitas gracias.